Se ese de Chantada e o Chantada B non acadaron un bo comezo de liga, todo o contrario podemos dicir das categorías inferiores. O Xuvenil A acaba de poñerse líder na súa categoría. É unha ilusión para todo o equipo, pero somos líderes máis por un regalo que por cousa nosa, xa que recibimos 3 puntos dun partido que xogamos fora contra o Rápido de Bouzas, que tiñan a alineación indebida e deronnos eses 3 puntos, pero igualmente é unha ilusión para todos. Pero de todo isto non se podría falar se non se gañaran os partidos, como esta fin de semana onde se impuxeron ao Gran Peña por 1-0 con gol de Xende. Puideron ser máis porque os de Juan fallaron un penalti, así e todo os visitantes non lle puxeron nada fácil aos chantadinos. Foi un rival bastante, difícil, como por dicilo así. Tivemos moitas ocasións, pero non as soubemos aproveitar moi ben, éramos imprecisos no ataque, pero non sei, ao final un penalti que fallamos e viñámonos arriba intentando gañar o partido e finalmente nun rexeite Xende marcou. Uns resultados que a priori tamén sorprenden un pouco os propios xogadores, pois este comezo de liga está sendo moi bo. Non nos esperábamos isto ningún do equipo, esperábamos estar ben, pero non primeiros na táboa. O vindeiro partido será en Vigo contra o Alerta, un equipo que xa se enfrontou aos de Juan, e no que pasou de todo. Xogábamos o ano pasado contra eles e ali gañamos 2-1, creo que era. Foi un partido moi raro, houbo 4 penalti, un penalti que se repetiu 4 veces, foi moi raro. Merecimos ganar, pero non se sabe como vai ser este partido. Bueno, pero vos con toda a ilusión, se cabe, cada vez máis, non? Sí, eso sí, sempre con ilusión e con gañas de superarnos día a día. Os que tamén se superan son os xogadores do Xuvenil B, que veñen de acadar unha importante vitoria na casa do Velle por 1-2, un partido moi disputado que rematou cos 3 puntos para os chantadinos. Foi moi igualado, nós conseguimos meter a balón parado por medio de Hugo, e despois, antes do descanso, conseguiron eles meter de penalti 1-1, co que nos fomos un pouco abaixo. Bueno, como está indo esta tempada? Esta tempada está indo normal, fixamos xa 6 puntos e a ver se podemos facer algún máis. Bueno, sabes contra quen xogades xa o próximo partido? Xogamos contra o Calasancio o sábado ás 4 e aquí é un rival moi difícil, pero que podemos conseguir algo positivo. E seguimos falando de victorias, xa que os cadetes impuxéronse con rotundidade ao Ourense B no Sangoñedo por 3-1. Un partido que se presentaba difícil, pero que os de Rodrigo souberon afrontar moi ben. Eu divido o partido en 2 partes, unha primeira parte que foi para nós, salimos moi enchufados, aos 10 minutos xa ganábamos 1-0, e pese a que eles empataron moi pronto, pois repuxémonos moi rápido e metemos o 2-1, e incluso podemos ir ao descanso co 3-1 ou 4-1. E despois na segunda parte, ao vernos tan axustados, tiramos un pelín máis para atrás as líneas e apertáronos un pouco e tuveron que se para empatar, e ao final, pois chegaría a sentencia xa no desconto nun penalti que fixeron sobre Adrián, que ele mesmo transformaría. Pero o dito, pois outra vitoria máis e que nos permite pois seguir terceiros e que a idea de pasar de fase. O vindeiro partido, aínda que será fora da casa contra o Ribeiro, pode ser un partido no que a priori os chantadinos sexan superiores e os 3 puntos se veñan para a Chantada. Rival pois da parte media baixa da táboa, que suma 5 puntos, e pois fora da casa sempre costa moito ganar, e máis no campo deles, que era un campo de terra, agora xa é artificial, e sempre me recordo que o Chantada para sacar puntos nese campo pois era moi difícil. Non obstante, este ano pois vamos que idea de ter 3 puntos máis, estamos nunha boa dinámica, só perdemos un partido, entonces pois só nos pasa pola cabeza ter outros 3 para seguir aí arriba. Pois xa ben, as categorías inferiores da ese de Chantada comezaron esta tempada a pleno rendemento.